Ola, moi boas noites. A rede internet, os dispositivos móviles de comunicación e a eclosión das redes sociais tamén teñen o seu lado escuro. Fan perder o control que as persoas teñen ou queremos ter a propósito do noso anonimato e a nosa privacidade. Esta ventá indiscreta na que tamén se converte internet fai vulnerables os adultos, pero moi especialmente os adolescentes e tamén menores indefensos diante dese exhibicionismo moitas veces involuntario que converte esa difusión de imaxes e contidos ata límites insospeitados. A utilización das novas tecnoloxías de forma saudable, tamén didáctica, e polo tanto un dos retos da sociedade actual, un dos retos dos que imos falar esta noite e que a miúdo, lamentablemente, temos que evitar esas consecuencias das que a miúdo damos conta nos medios de comunicación e que son constitutivas de delito. Hoxe acompáñanos Olegaria Mosqueda, que é presidenta da sección educativa do Colexio de Psicólogos. Moi boas noites. Boas noites. Tamén está Elisa Rebolo Gallego, que é portavoz da Policía Nacional. Moi boas noites. Moi boas noites. Como ven, delata demais ese uniforme. É cómodo? Pois é moi cómodo, a verdade é que sí, que este novo uniforme é moi cómodo. Pois benvida. Xa finalmente Elena Gómez, que é presidenta de Confapa, que é a Confederación de Pais e Nais de Alumnos de Galicia. Moi boas noites. Boas noites. Unha voz autorizada tamén no día de hoxe, porque sirve vostede un pouco de voz, como dicía, eses homes e mulleres que compoñen a Confederación, non? Sí. De Pais e Nais de Alumnos en Galicia. Sí. Bueno, quixera preguntarlles, antes de dar paso a ese primeiro vídeo que temos preparado, somos realmente conscientes, somos moi inocentes diante da rede? Somos conscientes desa inocencia? A verdade é que eu penso que o problema é que moitas veces pensamos que a nosa vida real non ten traslación a internet, é todo o contrario. O que pasa en internet ten traslación a nosa vida real e ao revés. Os delitos que cometemos en internet despois son punibles na nosa vida real. Case todos os delitos que existen, económicos, sexuais, ademais teñen a súa traslación a internet. Pódense cometer a través da rede. Olegaria. Bueno, lo que para los adolescentes, los menores, es un juego, una distracción, puede convertirse en la peor de las pesadillas, ¿no? A nivel emocional, a nivel familiar, a nivel social y, bueno, pues después en un futuro a nivel laboral también. ¿Y a su opinión, Elena? Bueno, eu penso que os máis inocentes neste caso somos os pais e as nais, que en realidade non coñecemos o que fan os nosos fillos nas redes sociais. Moi ben, pois tras esta primeira aproximación ao tema, como dicía, poñemos o foco de atención nesta realidade imparable que imos tratar de resumir brevemente. Un neno sentado tranquilamente fronte a un ordenador pode correr sen a supervisión dun adulto riscos e ameazas, como acceder a webs de contido sexual ou establecer chats con descoñecidos. A maior parte dos ordenadores con conexión a internet nas habitacións dos rapaces, co cual aí en donde empezan realmente todos os problemas deste tipo de intimidade, de acoso, O máis importante, din os expertos das forzas de seguridade que loitan contra os delitos tecnolóxicos e o control dos pais. Conversar con eles para que entendan que na internet, igual que no mundo real, hai que cuidarse de calquer persoa extraña, explicarlle o despropósito de contarlle a un descoñecido os seus segredos persoais ou facilitarlle o enderezo postal ou os datos bancarios. A mí igual que sean fotos ou desnudos ou semidesnudos ou comentarios ou cuestións que se fan nas aulas dos colexios, é dicir, realmente o problema é todo a intimidade e a privacidade, é dicir, que sacan cousas que teñen que estar nese ámbito, sacan a luz pública. Dende a unidade de delitos tecnolóxicos insisten no control dos pais e no diálogo cos fillos. Cando un menor se sinta incómodo, avergoñado ou acosado, a solución pasa porque os seus proxenitores o saiban. E nos, por suposto, imos tratar de seguir insistindo a propósito deses contidos que acabamos de ver brevemente na reportaxe anterior. Que lles parece, en liñas xerais, a vida paralela que moitas persoas teñen na rede, nas redes? Bueno, desde o punto de vista dos nenos, eles non o ven como unha vida paralela. Eles confesan, cando falan disto, que, bueno, que non é publicitar a súa intimidade, porque como fai todo o mundo, pois que xa están afeitos, que non lles chama nada a atención, pero si hai un ocultamento de cara aos proxenitores. Por iso nos incidimos moito nas escolas de pais, por favor, que non teñan ordenador na súa habitación. O ordenador debe estar nun lugar accesible, non aos demais membros da familia. E agora o problema non está tanto niso como nas Blackberries, porque claro, o ordenador controlase ben, pero o teléfono móvil
Información que, por suposto, temos, pero a que non sempre se lle fai caso. Neste, Elena, ademais, fala con coñecemento de causa, porque constame que recentemente estivo facendo pescudas, precisamente con alumnos, non? Sí, bueno. De ESO e bacharelato, sí, que lle contan cousas que non contan os pais. Eso sí, en clase, sobre todo en asignaturas como Educación para a Cidadanía, en Filosofía, asignaturas que se prestan un pouco máis a diálogo e tal, eles si contan cousas que na casa non van contar, non? Eles din que, bueno, que depende da confianza que teñan cos seus pais. Ese depende moi galego, non? Depende, é dicir, non conto. Elisa, ese rastro que deixamos ou deixan algunhas persoas en internet é obvio que algunha vez pasará factura e en moitos casos está pasando xa. Evidentemente, moitas veces algo tan simple como buscar traballo nun futuro pode repercutir o que facemos hoxe, o que fan hoxe os nenos. Algo que é moi difícil explicarlles porque eles non miran a tan longo prazo, ¿no? Pero por eso o máis importante é a educación e a prevención. Entre o 80 e o 90% dos casos cos que nos atopamos na policía poderíanse evitar gracias á educación. Nos damos charlas aos pais, que son moi importantes tamén, aos fillos. Para este ano dimos 5.000, o ano pasado 5.000 charlas nos colexios a través do plan director para evitar que os pais e os fillos caigan no desentendemento. Moitas veces os fillos non confían nos pais porque pensan que non saben de tecnoloxía, non saben de informática, pero sí saben de experiencia vital. Eso é o que teñen que entender os fillos, teñen que confiar en seus pais e despois xa se atopan ante un delito, ir cos seus pais e a policía. De experiencia vital tamén coñece moito o Legaria. Sí, yo creo que la prevención, como dice la compañera, ¿verdad?, es fundamental. Entonces, para eso los padres tienen que estar ahí y los centros educativos también, ¿no? Y una manera muy sencilla es decir, ¿qué imagen que tú vieras en un medio pondrías sin que te avergonzaras de ella, ¿no? ¿Y qué pensarías tú de esa imagen si fuera tu hermana, tu novia o un familiar, ¿no? Eso les hace pensar, porque es ponerse en lugar del otro. Entonces ahí hay un gran trabajo que es muy importante, pues de cara a modificar conductas y a también transmitir valores, el valor del pudor, de la intimidad, del respeto a la individualidad, a la imagen personal, que es algo que ellos no le dan ningún valor, pero que es muy importante porque es la base de nuestra personalidad, de nuestro yo, ¿no? Unha curiosidade, unha persoa que, por exemplo, é pudorosa, que é reservada, introvertida, digamos, na vida diaria, na vida cotiá, logo ese modelo pode saltar precisamente nas redes sociais, ser todo o contrario. Claro, y de hecho hay muchas personas, muchos jóvenes que su timidez la vencen tras una cámara donde preservan su identidad. O sea, vencen esa timidez creándose una imagen fantástica de ellos mismos, ¿no? El ideal. Entonces, se liberan. Eu penso que para evitar un pouco eso, os seus teñen que pensar, o exemplo que lles poñemos é se forrarían toda a súa cidade con esa foto, porque eso en realidade é a repercusión que despois vai ter esa imaxe. Esa imaxe vai na ver tanta xente como hai na súa cidade, se a eles non lles importaría que esa cidade estivera empapelada con esas fotos. Incluso hai outros exemplos, non? Como contar, por exemplo, a través das redes sociais, a través de internet, aquilo que nunca contarías berrando nunha praza pública, por exemplo. Sí, eles amparanse neso, o que hai unha pantalla, non? Por diante, que hai unha pantalla que os aílla do mundo exterior. A disculpa que poñen é que, bueno, que falan con amigos e tal, pero eu insisto moito no papel dos pais, das familias. Hai charlas para nais e para pais, da mesma maneira que a policía as dades para os nenos, tamén as dades para as familias, e non asisten, e é un apego, vamos, é mágoa, porque hai que aprender tamén, non vale ser o que falábamos do analfabeto digital. Bueno, é que eu deso non sei. Bueno, ainda non falamos, pero podemos falar. Eu non sei, pero teño que saber, porque meus fillos e os fillos, vamos, dos amigos, o que é toda a pandilla, o grupo dos meus fillos, están utilizando estas tecnoloxías, e temos que saber que son moi boas, pero que tamén teñen certo risco, non? E logo lamentarse cando xa o mal está feito é tarde. Anticiparse precisamente aos problemas, hai maneira de facelo coñecendo a información para evitar consecuencias de carácter dramático.
Es que aumenta la importancia del adolescente, del menor, aumenta en el momento que se exhibe, que los demás lo observan. Dicen, no eres nadie si no estás en el Facebook, no eres nadie si no te ven, ¿no? Entonces, bueno, esa exposición, esa exhibición les hace a ellos ser importantes. Entonces, claro, piensan que esa pantalla los protege, pero no, esa pantalla es un mundo abierto del cual no vas a recuperar de nuevo tu imagen, no vas a controlarla. Sí, é que é moi fácil que se lles escape das mans os xoves, porque información que manexan eles pensan que controlan, pero en realidad están manexando moitos grupos de xente, amigos ou enemigos. Entón é moi difícil, e unha vez que se sube unha fotografía, unha imaxe, un vídeo a unha rede social, é casi imposible eliminala de aí. Eso teñen que ser moi conscientes os xoves, que moitas veces na policía topámonos que chegan a denunciar e queren que esa imaxe se elimine totalmente. Pois hai algunhas páxinas como Facebook, Twenty, que é máis fácil eliminala porque son páxinas que van polos cauces legais, pero unha vez que esa fotografía do mesmo Twenty se descarga a un dispositivo móvil, e de aí pásase por WhatsApp, por exemplo, o resto dos seus compañeiros, aí xa é imposible controlar esa imaxe, porque en calquera momento calquera deses compañeiros pode volver a subila, e aí xa perdemos totalmente o control desa imaxe. Supoño que nun futuro será bastante complicado, non? Corríxanse se me equivoco, pero devolver o anonimato a aquelas persoas que o perderon, non? E que queren recuperalo, por así decirlo, con efectos retroactivos, é casi imposible. Sí, sempre que subimos unha imaxe queda a nosa pegada digital, non? Queda non só nas redes que nos controlamos, como dicía, senón en toda esa xente que manexa esa información, nosa información. Estaba pensando que hoxe mesmo, desta mesma mañá, coñecíamos unha noticia a través da Axencia EFE, que estaba datada en Santa Cruz de Tenerife, era de alguén responsable da Axencia de Privacidade en España, e facía referencia a que todas esas fotos, contidos que os adolescentes publican, por exemplo, de botellóns nos seus perfis sociais, pois poden pasarlle unha factura moi negativa no futuro, porque logo as persoas que os vayan contratar unha vez que rematen a súa carreira e teñan a cualificación necesaria, pois pode que o mellor non os elixan a eles, os futuros empregadores no mercado laboral. Bueno, a ver, sí, pode que suceda iso, pero tamén... É unha das teorías. Sí, pero os futuros empregadores tamén teñen que darse de conta de que eso sucede aos 16 anos ou 17 anos e que van contratar unha persoa de 20 e tantos anos. É dicir, que todos fomos adolescentes, todos fixemos trasnadas, agora é o botellón, non? É un pouco facer un poquinho de abogado deles, non? E a culpa deles é colgar o que colgan, pero claro, eles pasaron no ben, entonces queren que os amigos que compartan. Eso, a min comentábanme que unha das cousas que lles atrae é a rapidez con que poden conectar cos amigos. Así como compartir música rapidamente, pois fomos de botellón, pasámoslo moi ben, mira que ben saíron as fotos e tal, entón xa se mandan ao chegar a casa, non? E non pensan nas futuras consecuencias, pero, a ver, teñen 17, 18 anos, sí. Non hai que interpretala literalmente, esa noticia ao pé da letra, pero sí tamén me chamou a atención unha segunda parte, ou nos chamou a atención, porque facía referencia que, curiosamente, as persoas que teñen unha postura máis serias, máis introvertidas, e incluso que teñen na súa vida diaria comportamentos de tipo solidario, serán as que nun futuro podan acceder mellor a ese mesmo mercado laboral que lle será teóricamente negado aos outros. Bueno, el futuro está por ver, ¿no? Pero yo creo que no habría que dramatizar, porque todos hemos visto películas e historias de políticos, de escritores, de científicos que en su adolescencia o en su juventud han hecho verdaderas barbaridades, ¿no? Y nos hemos enterado pues por fotografías, por artículos de prensa. En aquellos momentos era otro tipo de comunicación, pero que desvelaba, digamos, pues los defectos o las meteduras de pata de estos personajes. Entonces ahora están estos medios, pero eso no quiere decir que la persona no tenga capacidad. Y además debemos de darle también la oportunidad de madurar y de evolucionar. O sea, en cada época se realizan unas cosas, entonces no tendría por qué estigmatizar. Bien es cierto que puede haber unas secuelas emocionales y psicológicas muy importantes, que en una etapa, en una edad no tienen tanto significado, pero en otras sí. Entonces está muy bien, el pudor se pierde, el sexo ya no es un tabú, pero ojo, hay que tener en cuenta que nuestro equilibrio emocional, nuestra relación de pareja en un futuro puede verse condicionada
por esos mensajes, por esas imágenes, ¿no? Entonces ahí sí que hay que preservar más quizás el equilibrio personal que el futuro laboral, ¿no? Porque el futuro laboral va a estar en función de una preparación, ¿no? Borrón e conta nova, non? Que yo digan a Angelina Jolie, por exemplo, con esas fotos das que tanto se está falando agora precisamente a través da rede, non? Claro. O pasado, que sempre pasa factura, non? Cal é o prototipo, Elisa, dos ciberdelincuentes? Pois non se pode atopar un prototipo de ciberdelincuente. Un perfil. Sí, o que pasa que é moi arriscado porque calquera pode ser un ciberdelincuente, é dicir, o que falábamos da traslación da vida real a internet, calquera que na súa vida real poda chegar a delinquir pode facelo a través da rede. E o problema dos menores é que, ademais, cando son os menores os que delinquen, é que moitas veces están na protección do seu fogar, cando están delinquindo, están na súa intimidade e non son conscientes de que están cometendo un delito. Este é o problema moitas veces, porque séntese protegidos polo seu fogar, polos seus pais, pola súa intimidade, e non son conscientes de que están delinquindo. Entón é importante tamén, estas charlas formativas son tamén para saber que moitas veces é delito subir pois eso, fotografías de menores, pornográficas de menores, ou desvelar secretos dos seus compañeiros. Non sei se no seu caso, Legaria, por exemplo, as consultas acoden habitualmente pois un perfil de xente que agora mesmo teña problemas cos seus fillos, non? Obviamente non teñen eles a iniciativa propia, pero supoño que van acompañados dos seus pais. Bueno, claro, no. De hecho, cuando surge el problema son los padres los que suelen enterarse, ¿no? y acudir a pedir una ayuda, ¿no? Y una información. Entonces, ¿el perfil cuál es? Pues el de la víctima es chica o mujer que... ¿De qué idade? 15, 17 anos. Sí, incluso más pequeñas, 14 menores, 14 y 15 también, que han tenido pues una experiencia, bueno, un cariño, una pareja, y entonces por despecho la pareja pone el enamoradito pone la imagen, ¿no? Y luego también está la revancha, el revanchismo, ¿no? El subir una imagen de una chica pues porque no te hizo caso, ¿no? Luego está también el perfil de la joven que, puesto que nadie se fija en ella, pues se exhibe para ser la más vista, ¿no? La más observada por los demás, la más conocida. Entonces, bueno, eso serían, digamos, las proyecciones en imagen, ¿no? En identidades. Luego, el joven que recibe un mensaje no se cree culpable, piensa que el culpable, la culpabilidad o el delito está en quien puso la imagen, no si luego la extienden y la divulgan, la siguen divulgando, ¿no? Entonces, claro, eso también, todos somos culpables en el momento que estamos haciendo pasar, digamos, la bola de una imagen que puede perjudicar a esa persona, ¿no? Extorsións, ameazas, suplantacións de personalidades son, digamos, efectivamente están a orde do día. Supoño que no caso da policía está máis que afeita a perseguir este tipo de situacións, non? Sí, constantemente, sobre todo agora o que máis está dando é o sexting, que son imaxes que toman os xoves entre eles, imaxes eróticas, que como xogo divulganse entre eles. Estas imaxes teñen moito perigo porque perden o control delas e de repente pois toda unha cidade está pasándose estas imaxes, están subindo a rede, e como dicía antes son moi difíciles de perseguir e de eliminar totalmente estas imaxes. O que si deixamos igual que deixamos a pegada digital, deixamos a nosa pegada cando estamos cometendo os delitos. Polo tanto, que non pensen que por estar cometendo un delito detrás dunha pantalla vai ser impune, porque deixamos tamén a nosa pegada aí. Entón, pois en canto hai unha orde judicial, pois se poden investigar todas as contas desa persoa e chegar a quen foi o culpable. Que dito sea de paso, nada se pode facer sin unha orde judicial. Nada, sempre hai que pasar por unha orde judicial, pero sí que todo se pode facer con unha orde judicial, digamos, non? As comunicacións podense intervir con esta orde. Penso que denunciar obviamente é unha ferramenta que está aí, non? Pero supoño que tamén é un síntoma de que a sociedade fracasa en algo. Sí, a sociedade fracasa... De que fracasamos todos. Fracasamos todos. Fracasamos as familias porque, desde o meu punto de vista, desde o de máis xente, agora o de ter móvil, eu considero casi máis peligrosos os móviles por la contesta dos WhatsApps que o propio ordenador, porque o propio ordenador normalmente está en casa, non? Os pais sempre decimos que, bueno,
intentamos transmitir que por favor que este nun sitio visible, porque os rapaces non é que queiran ocultar nada, pero prefiren estar o seu aire de maneira máis íntima, non lles gusta que estés mirando por encima e tal, pero sí é importante que os pais controlemos en que páxinas están, si teñen un Facebook, si teñen un Twenty, si falan cos amigos de verdade do cole, ou teñen amigos imaginarios destos que non se sabe onde están, nin cantos anos teñen, nin nada, non? Sobre todo en rapaces pequenos. É un síntoma un pouquiño de, non vou dicir, os nenos teñen autoestima baixa normalmente. Por que? Porque o futuro non é nada halagüeño para eles. Pero ainda non teñen esa conciencia, probablemente. Algúns sí a teñen, sí, algúns sí a teñen. Entonces a autoestima está baixa porque hai un mundo moi competitivo. Estamos formando seres que van a estar neste mundo de competitividade, e entonces é o que apuntaba o Legaria. É moi normal ver nenas, sobre todo as nenas, fanse fotos. É curiosísimo, fanse fotos a si mesmas coas cámaras e tal, e logo as colgan no Facebook, no Twenty ou na página que las teñan e tal. A veces pregúntase, ti colgarías esa foto nun marco no salón? No, esas son para o Twenty, pero é unha manía que teñen todas as nenas, non? De facerse fotos e tal. Normalmente son fotos normais, non? Facendo tonto, cunha amiga e tal. Pero incide vostede sobre todo no xénero, fala de nenas. Sí, aquí as nenas, os nenos utilizan máis para pasarse música, para tal, pero digo, esa baixa autoestima que fai que eu me queira facer notar, en plan, o mellor non son moi boa estudiante, pero mira que guapísima son, non? Ou que estilazo teño, ou que tal, entón hai fotos de un mesmo sempre, dunha mesma neste caso. ¿Qué más podemos reflexionar, Olegaria? Bueno, pues que los niños, por ejemplo, también las fotos que cuelgan, aparte de ser música, son aventuras, heroicidades y fortalezas de la masculinidad, ¿no? Luego, pues el tema del WhatsApp está claro que es muy inmediato, es muy rápido. Pero entonces tenemos que plantearnos como padres, a ver, ¿por qué proporcionamos el uso de la tecnología? ¿Qué necesidad tiene un niño de tener todos esos accesos, todas esas prestaciones? Dirán que porque o teñen os demais. Claro, pero tenemos que llegar a un punto en que veamos lo que es necesario y lo que no lo es. Porque si no, bueno, como todos lo hacen, pues nos tiramos todos a hacer puenting. No, porque yo tengo pánico, ¿no? Sí. Entonces, lo mismo que decidimos eso, también los padres tenemos que decidir, y los educadores, qué es lo que vamos a utilizar y de qué manera. No está tanto en el instrumento como en el uso que se le da. Y hay que controlar, por eso, claro, todos somos culpables, pero el primero que es culpable es el que compra un aparato de una tecnología y de una oferta pues súper tecnológica, ¿no? Porque es que el alumno, el joven, el pequeño, no lo necesita. Pero non me digan que vostedes non saben que se non fan ese tipo de compras síntense precisamente excluídos do grupo social ao que pertencen. Bueno, sí, Elisa. Que o importante aí é a educación, non? Cando lle regalas un dispositivo móvil ao teu fillo, o que tes que facer é darlle instruccións, falar moito con el de como funciona, darlle instruccións acerca dese aparato. Non é un mercoche este aparato e fai o que queiras con el, non. É un mercoche este aparato, pero tes que saber como utilizalo de forma segura. Igual que ensinamos aos nenos a cruzar a rúa, pois ensinarlles estas ferramentas para traballar. Por exemplo, hai un dispositivo que é bastante perigoso, que son as cámaras web. Nos instalamos unha cámara web, deixamos o noso fillo coa cámara web na súa habitación. Isto é un perigo. Moitas veces non por os propios fillos, senón porque hai moita xente dende outros dispositivos pode activar estas cámaras web sen que o neno se dé conta, sen que se prenda ninguna luz ni nada, entón ven como ese neno estáse cambiando ou moitas cousas, non? Ou a través hai unha forma moi coñecida que a través de persoas que se fan pasar por axencias de modelos. Entón, dinlle a rapaza ou a rapaz que se poña fagase fotografías desnudas para ver se realmente sirve para modelo, non? Estas son moitos tipos de enganos. A inocencia, non, dos máis pequenos, e hai que facer precisamente as veces que sexa necesario esa chamada de atención para poder evitar efectivamente consecuencias desagradables, non? Sí, o sea, se une la inocencia, se une con la baja autoestima, pero más que baja autoestima yo diría que en esas edades tan tempranas es una inseguridad. Entonces, ¿qué me produce a mí seguridad, joven, menor, adolescente? Pues el grupo.
si yo hago lo que el grupo hace, estoy en el buen camino. Y tenemos que tener en cuenta que los iguales tienen mucho poder en esta edad, en estas etapas, ¿no? Entonces, bueno, el trabajo de padres y de educadores es fortalecer esa individualidad, esa privacidad y esa identidad, ¿no? Es decir, tú eres único e insustituible y no necesitas eso para ser más y para ser tú. Tú eres tú, y crear esas fortalezas de tus gustos, tus valores, tus actitudes, tus cualidades, ¿no? Iso que lle chaman ter personalidade propia, ¿no? Y potenciándola desde pequeños. Tú sirves para esto, qué bien te sale esto, qué capaz eres, tú puedes animar, fortalecer, estimular en positivo, ¿no? Y por supuesto, individualizando. Tú no eres como los demás, nadie es igual a ti. Eres único e insustituible. Eso es lo más grande que tenemos como personas, ¿no? Elena, non sei por que teño a sensación de que ás veces tamén estamos cargando un pouco as tintas sobre os adolescentes cando realmente hai condutas de imitación, é dicir, do que fan, do que se fai na casa, non? Si, estás me quitando a palabra da boca. É o que iba a decir. É que os nenos imitan, en primeiro lugar, o que imitan é o que pasa na familia, non? Entonces, aparte de que lles merquemos antes de tempo pois esos dispositivos que poden non saber utilizar, etc., e que eles ven que os pais tamén os utilizan. E despois temos o problema que eu sempre digo, non se pode ser colega do fillo. O sea, os pais temos que ter unha autoridade, os pais temos unha figura, o neno necesita unha figura, un referente. Ese referente de isto non o podo facer non porque o diga a miña nai, porque ela dime que está mal, e se ela o di, ou o meu pai o di, terán razón, non? Cando eu digo, cando as nais e os pais se sorprenden, pois mira o que está pasando en internet, o que está pasando tal, e digo, de que se sorprenden si en segundo da ESO, en terceiro da ESO, falando de rapaces de 15, 16 anos, lles deixan sair de noite, lles compran entradas para discotecas que saben que non nos van deixar entrar, pero son as propias nais ou os propios pais que nos levan de compras para comprar o vestido máis bonito, os taconazos máis non sei que, dicindo, por favor, non que me des etapas, por favor, deixa de isto para cando teñan 19 anos, 20 anos, cando estean estudiando a súa carreira, como fixemos todos. Iso en todo caso xa nos invitaría a facer outro tipo de conversa, de debate, falando da precocidade da adolescencia. Ten moito que ver, moito. Tamén penso que o grupo de iguais, non por descargar un pouco de culpabilidade dos pais, tamén o grupo de iguais é un referente moi importante a certas idades, o que ven na televisión imitan comportamentos tamén. Sí, que o fai todo o mundo, e que isto, efectivamente, es que isto todo o mundo fai, todo o mundo, pois non sei. Pois non temos aquí un abogado penalista, pero supoño que no caso en concreto, por exemplo, de Elisa, vostede nos pode anticipar un pouco da legislación do futuro Código Penal con respecto a este tipo de delitos, non, de consecuencias desagradables que poden ser penadas cun ano de cárcere, a exhibición de fotografías e de contidos de carácter. Xa coa reforma do Código Penal do 2010 xa se trataban estes temas, pero o previsible é que coa próxima reforma do Código Penal endurezanse todavía máis estas penas e sexa máis amplio o espectro que se recolla neste código. Ademais, dende o ámbito da policía, o que se intenta é que aumenten o número de efectivos en relación a estes temas e que haxa unha cooperación europea, porque estes delitos son moi difíciles moitas veces de perseguir, porque o autor pode estar noutra parte do mundo. Entón, canta máis cooperación haxa entre policías, moito mellor para perseguilos. Como ve o futuro, Legaria? Bueno, pues que tenemos que trabajar mucho y sobre todo con los jóvenes, con los jóvenes siendo muy explícitos y haciéndolos poner en el lugar de las posibles consecuencias. Entonces eso supone un trabajo en grupo, un trabajo en el aula, un roleplay, o sea, vamos a ver, ahora imagínate tú que esto sucede, ¿qué ocurriría, no? Entonces, cuando se sienten protagonistas, y ensayamos ese protagonismo y lo que puede ocurrirles y les clarificamos que ahí hay un delito, que ahí hay unas penas que pueden estar abocados a realizar unos servicios sociales, unas horas a la comunidad, o incluso un internamiento siendo menores, alejados de su familia, o incluso cumpliendo una pena si tienen ya los 18 años, ¿no? Entonces, bueno, que vean la situación, que la vivan, que la escenifiquemos, que la trabajemos, porque el mensaje por el mensaje no sirve, la charla, la conferencia no, tenemos que dramatizar, que escenificar, que lo vivan, que lo sientan, porque ellos tienen que sentir todos los mensajes que damos a nivel verbal,
pues como dicen ellos, por uno me entra y por otro me sale, ¿no? Se evapora, se diluye, mientras que lo que trabajan, lo que expresan y escenifican, eso sí tiene peso. Entonces se trata de hacer con ellos mucho trabajo de grupo, de dinámica, de rol, Vai a ser importante, non? Sobre todo porque os mozos de hoxe serán os líderes en algún campo de mañá ou terán responsabilidades en determinados ámbitos. Aí está a educación en valores, que esperemos que non se perda, non? Estas, bueno, tanto na casa como nos centros educativos, non? Certas asignaturas específicas, pois educación para a cidadanía, as éticas, que son as máis doadas para transmitir estes valores, para facer o que ti dis, non? De estes xogos de rol, de poste no lugar do teu compañeiro acosado, ou poste no lugar do teu compañeiro que colgas fotos, ou isto podese facer mellor que na casa nos centros educativos. Aí, sobre todo, que insistir moito que un ordenador non é necesariamente un electrodoméstico, non? Que non se debe de levar ao cuarto, que é o que vostedes lles gustaría que non fose así, pero a realidade choca coa realidade práctica. Claro, porque se lle compran portátiles. Hai familias en que cada un dos nenos, se hai 3 nenos, cada neno ten o seu portátil. Canto é máis, vamos, é que é moito máis sinxelo ter un ordenador na casa para todos e un tempo limitado para cada un. Non se pode deixar tempo ilimitado, porque despois decimos que hai fracaso escolar. Hai fracaso escolar, sí, por moitísimas causas, pero tamén hai moito tempo perdido que os pais deberíamos controlar, de o rapaz está estudiando na súa habitación, ábrelle a porta a ver se está estudiando ou o que está facendo. Tamén pode ser unha ferramenta útil, non? Tamén internet, que é unha ferramenta moi útil para os rapaces, tampouco se pode prohibir, non? Hai que demonizar, o que hai que facer é darlle esas ferramentas, axudalo, acompañalo, non? Acompañalo na súa viaxe por internet. Non sei, as bondades, obviamente, de internet as coñecemos, o xo que estamos vendo é o reverso, o lado escuro, non? Cando falamos, por exemplo, de comportamentos delictivos, comportamentos inadecuados a través das redes sociais, é máis fácil ou máis complicado, Elisa, por exemplo, seguirlle o rastro unha conversa que se mantén en WhatsApp ou a outra de Twitter? Pois, por exemplo, Twitter é unha ferramenta moi accesible porque é unha ferramenta aberta. Os comentarios aparecen, a non ser os comentarios directos, os comentarios aparecen en aberto. Entón é unha ferramenta na que é moi fácil chegar. O WhatsApp é unha ferramenta un pouco máis complicada, precisamos unha orden do xuiz para analizala e para chegar a ela. E despois existen páxinas como son Facebook ou como é Twenty. Con Twenty é unha páxina española, temos moi boa relación con eles, enseguida cumplen a legislativa española e é moi fácil que eliminen unha foto, un comentario inapropiado. Facebook, aínda que temos moi boa relación, é unha páxina estadounidense, é un pouquiño máis difícil chegar a eles, pero tamén cumplen unha normativa e non hai problema para que se eliminen esas fotografías, eses comentarios. Estaba tratando de recordar o nome, que non o recordo, dun futbolista tamén moi coñecido, do que se falaba estes días, que dicía que deixaba Twitter porque lle estaba roubando a súa vida. Isto, cando menos, permítenos reflexionar xa nos últimos minutos do programa, non? Pois, evidentemente, cando expoñemos tanto a nosa vida aos demais, pois sentimos que perdemos un pouco de privacidade, un pouco da nosa vida, da intimidade. Que consellos darían, en liñas xerais, para a xente que agora nos está seguindo e que poden ser de enorme utilidade? Olegaria. Bueno, pues una de ellas sería compartir un espacio donde todos vamos a usar y utilizar la tecnología en casa, ¿no? Luego, pues proporcionar el móvil. Hoy en día, cuando queremos buscar a nuestro hijo, si está en el centro lo buscamos y por mucho móvil que tenga, pues tampoco lo vamos a localizar. Pues quizás habría que prescindir en tanta cuantía y en edades tan tempranas del móvil. Entonces, el móvil que sea un elemento de una utilidad concreta y para unas edades mucho más avanzadas, con unas prestaciones también limitadas. Pues ¿para qué? Pues para evitar eso. Pero para mí creo que lo más importante es, más que controlar, informar, pero prohibir no es la panacea. Tenemos que concienciar al joven, al alumno, al menor. Entonces tenemos que trabajar con él, porque él es el que tiene que decidir y aprender a decir no. Entonces ese trabajo es mucho más difícil. Si prohibiendo se arreglara,
pues quitaríamos todos los móviles, pero no sería la solución, porque siempre habría otro camino para... Antes eran las notitas, no había móviles, pero los niños hacían notitas y hacían comentarios pues que eran desagradables de otros compañeros, los cogía el profesor, había otra manera de ofender, ¿no? Entonces, bueno, la prohibición no es justo la solución, pero la educación sí. Entonces yo diría que eso, que hay que trabajar mucho con ellos y aprenderles a decir no y aprenderles a valorar los pros y los contras. Habería moitísimos aspectos, Elisa, que seguirían alimentando esta charla sobre a seguridade, ou mellor dito, entre comillas, sobre a inseguridade na rede, en internet. Hai moito que falar sobre este tema, pero, bueno, insistimos, o importante é a educación, preocuparse, os pais que se preocupen de estar cos seus fillos, acompañalos mentras están na rede. Se os deixan. Se os deixan, intentar crear un clima de confianza entre o pai e o fillo para que os deixen coñecer. Igual que na vida real preocupanse por coñecer os amigos do seu fillo, tamén os amigos virtuais son moi importantes. Bueno, entendo que están de acordo, pero digo eu xa finalmente, se a rede probablemente, Elena, fose menos, un pouco máis exixente, pois probablemente moitas destas cousas das que estamos falando non terían lugar. Posiblemente. O malo destas cousas é que provocan adicción. Entonces, detéctanse xa, non sei, Olegaria, supoño que estarás de acordo comigo, certas condutas adictivas. O sea, é normal ver a saída dun centro educativo, o movimento é este, coller a mochila e sacar a Blackberry. E entonces dis, pero vamos a ver, se acabas de estar con todos os teus compañeiros, hai un momento, como nai, non? Digo, que estás falando se acabas de estar con... Como nos decían a nos co teléfono, pero o teléfono estaba na sala e o utilizábamos todos, e pasábamos as notiñas e nos las colleu o profe, non? Entón, é tamén concienciarlos desto, cuidadiño, porque isto provoca adicción, e chegará un momento en que non saibas vivir sin él. E isto é moi triste. Pois temos que deixalo aquí. Espero que Olegaria estea de acordo. Dígame que sí rapidamente, máis que nada porque se non está, remata o noso tempo e xa non hai posibilidades de argumentar en contrario. Moitísimas gracias ás tres, a Olegaria, a Elisa e a Elena, por estar aquí e para axudarnos un pouco máis coas súas posturas e coa súa clarividencia a xestionar moito mellor as redes sociais. E a vostedes igualmente, moitísimas gracias por acompañarnos e lembren que mañá regresa o foro Actualidade con Carlos Luis Rodríguez. Nos volvemos dentro de 7 días aquí na G2 da Televisión de Galicia. Boas noites.